este maravilloso escenario non ten comparación co pabellón. O que pasa que o ano pasado non nos quedaba máis remedio, porque o facíamos facer tamén no pabellón ou non o facíamos, e consideramos que había que seguir mantendo a tradición de facelo, e xa este ano, pois bueno, durante todo o día de hoxe, todo o día de onte, miles de persoas pasaron por Soutomaior. O comentario que máis escoitei eu durante o día de onte e o día de hoxe, o entorno do castelo, evidentemente, pero que a carpa a xente gustoulle muitísimo polo feito de que o ser aberta ao xardín, estás mirando as camelas, pero a veces estás disfrutando do xardín do castelo de fondo, non? E moitos me decían que dentro do castelo era moi bonito, pero que non deixaba de ser parede, non? Entón aquí que lles parecía que na carpa lucía muitísimo máis. Entonces, bueno, eu creo que en ese sentido gañamos, e a camelia pois estuvo nunhas condicións maravillosas, o sea, se conservou perfectamente, porque ademais fai bastante frío dentro da carpa, co cual o calor non as torturou moito. Eu creo que o certamen deste ano foi pois un éxito pola afluencia de público, polos comentarios positivos que eu puden escoitar. Si, retomamos ao castelo, inda que non adentro do castelo, pero si ao parque do castelo, que eu creo que é moi importante. Van 19 anos e, sin lugar a dudas, este foi o ano máis importante, de máis xente, e creo que dunha das de máis calidade que levamos realizando. Nunca eu creo que hubo tanta xente aquí no castelo como este día. Bueno, pois creo que iso pois é un acierto volver a traela ao castillo. E en sábado, ayer visitaron xa a exposición máis de 1500 persoas. Eu creo que hoxe pasaron por aquí sobre outras 3000 persoas ben a gusto, e creo que estamos falando dunhas cifras moi importantes polo que supón para o castelo, para Soutomaior e para a nosa zona.